Galicia firmará unha segunda declaración en favor das comunidades pesqueiras ante o Brexit para reforzar a defensa dos seus intereses durante a negociación. A conselleira do Mar mantivo unha reunión por videoconferencia con representantes da Alianza Pesqueira Europea e entidades pesqueiras galegas. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, mantivo unha xuntanza por videoconferencia con representantes de Alianza Pesqueira Europa e distintas entidades pesqueiras galegas, na que analizou a falla de avances na negociación da Unión Europea co Reino Unido sobre o Brexit, e na que apelou a manter a unidade de acción do sector pesqueiro europeo ante este escenario. Con este obxectivo, o titular de Mar anunciou que Galicia asinará unha segunda declaración en favor das comunidades pesqueiras ante o Brexit, para que o sector conte cunha posición de forza na defensa dos seus intereses. A representante do Executivo galego destacou que se todas as rexións pesqueiras europeas seguen traballando de xeito conxunto como ata agora, acadarán unha fortaleza que facilitará que as súas demandas sexan atendidas na negociación do futuro acordo pesqueiro entre as autoridades europeas e as británicas. Por iso, trasladou ao sector que a Xunta prevé reeditar a Declaración de Santiago asinada polo presidente do Goberno Autonómico en outubro do 2017, converténdose no primeiro responsable dunha rexión europea en asinalo. A conselleira do Mar lamentou que as partes vayan xa pola cuarta rolda de contactos na busca dun acordo e que aínda non se rexistrasen avances, polo que pediu ao sector que se manteña unido co obxectivo de que a súa importancia económica e social se tida en conta nas negociacións. Neste sentido, salientou a importancia de manter a unidade de acción de todo o sector pesqueiro da Unión Europea para conseguir que o conxunto das institucións ao máis alto nivel reaccionen e se poñan do lado do Comisionado Europeo para a negociación do Brexit, Michel Barnier, na defensa da pesca. Galicia defende que a negociación do futuro acordo pesqueiro entre a Unión Europea e o Reino Unido sexa considerado un asunto prioritario dada a importancia que o complexo mar industria ten para o conxunto da comunidade e de España, ou igual que noutras rexións pesqueiras europeas. O Brexit afecta ao redor dun cento de buques galegos ou propiedade de armadores galegos que faenan en augas do Reino Unido e que dan emprego a máis de 1.700 tripulantes. Ante este escenario, a Xunta e o sector pesqueiro galego apostan por un acordo pesqueiro que manteña o statu quo, a igualdade de condicións entre as partes e que estea condicionado ao acceso mutuo aos recursos, ás zonas pesqueiras e ao mercado. Trátase da mesma solución que defende o último informe encargado polo Executivo galego ao Instituto Universitario de Estudos Europeo Salvador de Madariaga sobre as relacións pesqueiras entre a Unión Europea e o Reino Unido tras o Brexit, que advirte de que a ausencia de acordo dificultaría o desembarque de produtos pesqueiros nos portos de ambas partes e derivaría en trabas administrativas, arancelarias e sanitarias. Por iso, o documento aposta por manter unhas relacións pesqueiras semellantes ás actuais, pero enmarcadas no dereito internacional, e por poñer en relación os acordos xa existentes e os compromisos adquiridos no marco da Comisión de Pesqueiras do Atlántico Noroeste.